Bos días a todos. Señor alcalde, señoras concelleiras, señores concelleiros, pregoeiro, autoridades, señoras e señores. Pasou xa case que un ano e atopámonos na víspera da festa máis enlleira de Ponteareas, o Corpus Christi. Todo evento de ledicia, pois hai que anuncialo a todo o mundo, hai que louvalo, hai que tentar de espallalo. Unha sema xusta sepáranos do día grande destas festas, que polo de agora están catalogadas como de interese turístico nacional. E digo polo de agora, porque para darlle máis pulo, téntase de conquerir que pasen a ser recoñecidas como festas de interese turístico internacional. O que si é certo é que para os ponteareas son seña de identidade, espello de tradicións que van pasando case que sen querer, paseniñamente, moi a modiño, de xeración en xeración. A vindeira fin de semana, as rúas da vila do Corpus vestirán os seus mellores adobíos e arrecenderán a flores que, por sí mesmas, pintarán de 1000 cores o asfalto. Preto de 5.000 metros cuadrados repartidos en 15 alfombras, amosando os sentimentos máis íntimos dos alfombreiros que, por certo, o vindeiro luns terán o seu monumento, non este, que ven mañá, sino o vindeiro luns, a final de mes, terán o seu monumento que perpetuará en pedra o agradecemento de todo o pobo pola súa labor calada e anónima sobre de todo. Hoxe, señoras e señores ponteareás, escribimos a segunda páxina do Corpus de Ponteareas do ano 2005. E digo a segunda porque a primeira foi escrita hai tan só uns poucos días, coa presentación da nosa festa no Palacete Mendoza de Pontevedra, sede da xerencia do Padroado de Turismo Rías Baixas, onde luceu en toda a súa sinxela beleza unha alfombra pontearea e a testemunha dos 14 tapices florais feitos nas rúas o ano pasado. Ali estaba o alcalde da vila, que hoxe tamén preside este acto da lectura do pregón que nos reúne neste Salón Rexio da Casa do Concello no mencer do Corpus 2005. Con todos vostedes, sen máis, Salvador González Solla, alcalde de Ponteareas. Ben, querido Álvaro, pregoeiro do Corpus 2005, compañeiros de corporación, miñas donas e meus señores. Ponteareas achégase xa a celebración do Corpus Christi. Esa data que supón para todos os veciños deste concello unha ocasión única para expresar dun xeito irrepetible e inigualable a nosa identidade colectiva, a nosa capacidade para traballar conxuntamente a prol dun obxectivo, a nosa iniciativa para, conservando unha tradición herdada, darlle continuidade, mellorando con a valencia o recibido. No Corpus, os pontareáns damos o mellor de nós mesmos, ofrecendo ao Santísimo e tamén a cantos nos visitan a nosa capacidade creativa. A festa do Corpus nos ensina que o diálogo, a cooperación, a colaboración mutua, o traballo común por enriba de discrepancias e as opinións concretas é o camiño para acadar un obxectivo tamén na vida cotidiana. Estamos todos chamados a aprender deste espírito, a prolongar os seus efectos entre nós, pois somentes co traballo conxunto de todos os que vivimos en Ponteareas poderemos alcanzar cotas máis altas de progreso e de benestar. O Concello de Ponteareas, que me honro en presidir, quere expresar hoxe e sempre, en nome de todos os veciños, o noso agradecemento aos alfombreiros, aos anónimos artífices desta festa emblemática que tanta sona ten acadado para Ponteareas. Unha gratitude que se expresa no granito dos nosos montes co que o escultor Xosé Lois Pereira ten realizado o monumento aos alfombreiros que dentro de poucos días, como se acaba de dicir aquí, inauguraremos na entrada a nosa vila como testemunha perenne do noso recoñecemento constante aos nosos alfombreiros. Hoxe nos sentimos honrados
pola presencia do noso benquerido Álvaro, como pregoeiro do Corpus Christi. Non farei eu agora a súa semblanza, nin darei conta do seu importante palmarés deportivo, senón que abonda con dicir que Álvaro é un dos referentes de Pontareas. A súa personalidade aberta, a súa disponibilidade para colaborar en cantas iniciativas de interese social e deportivo lle plantexan, a súa capacidade de esforzo e sacrificio, a súa humildade e a súa cercanía sempre constante aos aficionados son, sen dúbida, estas virtudes de Álvaro as que teñen cantivado a todos os pontareáns máis alá dos éxitos deportivos, aínda que certamente todos lembramos con grande emoción a súa vitoria na Volta a España do ano no 1986 e o recibimento que todos os pontareáns tributamos a Álvaro naquel día como homenaxe ao seu triunfo. Pero eses éxitos pronto van ao esquecemento se non hai detrás deles unha persoalidade e un ser humano cheo de valores, que nos segue gañando etapa tras etapa pola súa humildade desbordante. O Corpus e o ciclismo son, sen dúbida, dúas siñais de identidade que Pontarea sinte como propias. Ti es, Álvaro, hoxe en día o referente dunha longa relación de personalidades que no deporte da bicicleta teñen nado en Pontareas. Os irmáns Delio, Emilio, Manuel e Pastor Rodríguez Barros, Manolo Teixeira, Suso Carballido, Adriano Taboas e tantos mozos e rapaces de Pontareas que teñen atopado no ciclismo non xa unha afección deportiva, senón unha eficaz ferramenta para o seu desenrolo como persoa, adquirindo valores de singular trascendencias como son o esforzo, o sacrificio e o traballo en equipo. Por último, só me resta darlle as gracias a todos vostedes, señoras e señores, pola súa presencia neste acto. Gracias especialmente a Álvaro Pino por a aceptación deste convite, honrándonos como pregoeiro desta festa do Corpus. Gracias a toda a súa familia e aos veciños da túa ben querida parroquia de Fontela que quixeron hoxe acompañarte aquí, pero sobre todo gracias aos nosos alfombreiros, porque estamos seguros que de novo neste ano 2005 as alfombras do Corpus Christi de Pontareas deslumbrarán a propios e extraños pola súa arte, pola súa beleza e pola súa singularidade, froito da capacidade artística e da fe de todos os pontareáns. Moitas gracias. Como ben decía o alcalde, presentarlles o noso pregoeiro deste Corpus 2005 é todo un prazer e un luxo, porque quizáis na segunda mitade do século XX fose a persoa que máis paseou o nome de Ponteareas polo mundo enteiro o traveso do deporte máis duro de practicar. Álvaro Pino Couñago, fillo predilecto de Ponteareas dende 1991, botoulle unha ollada ao mundo dende esta terra, dende Ponteareas, onde naceu en 1956 e onde forxou a súa paixón, o ciclismo. De moi noviño, regaloulle o seu padriño unha bici, esquecida e atopada por el nun monte, e mantivo sen pestanexar o difícil equilibrio en dúas rodas. Aos 16 anos, a forxa dun líder principiaba. 1981, Volta a España. Nace o escalador de difíciles cumios. 1983, cuarto posto na Volta Ciclista a España despois da súa fixaxe un ano antes polo equipo Zor BH. 1984, participar no Giro de Italia que ten que deixar pola forza por unha cirurxía de menisco tras unha doenza de seonllo. Tiña que chegar 1986 para que Ponteareas, co nome de Álvaro Pino, acadase sona en todas partes, tras proclamarse campión da Volta Ciclista a España. Logo Giro, máis edicións da dura proba ciclista española, Tour de Francia, Selección Española de Ciclismo, as novas fixaches, a rotura do talón de Aquiles non foi quen de paralo e despois dunha longa recuperación co equipo español participa por sexto ano consecutivo no Campeonato do Mundo de Fondo en Estrada. En 1992, ano inesquecible para o deporte español, Álvaro Pino anuncia a súa retirada como profesional do ciclismo,
aínda que como técnico conseguiu que nese ano o seu equipo, daquela o Kelme, gañase 3 etapas na Volta Ciclista a España, 2 no Giro de Italia, etapa e a Volta a Castela e un longuísimo historial que sería interminable de contarlles. Remato dicíndolles que o Concello de Ponteareas agradecelle especialmente a Álvaro Pino que teña aceptada a invitación a ser hoxe o pregoeiro do Corpus 2005 este ano precisamente no que está retirado da competición e pode gozar da festa no seu pobo despois de non podelo facer durante moitos anos. Recibamos, pois, señoras, señores, invitados cun forte aplauso o noso agarimo, o pregoeiro das festas do Corpus do seu pobo natal. Con todos vostedes, Álvaro Pino Couñado, pregoeiro. Señor alcalde, señoras e señores concelleiros, benqueridos amigos e amigas. Ao iniciar este pregón, é de xusticia expresar o meu agradecemento á Corporación Municipal, co seu alcalde ao frente, polo seu acordo de nomearme como pregoeiro desta festa de Corpus Christi, que tan entrañable resulta para todos os ponteareáns, pero que especialmente para os que a vida nos ten levado tanto tempo fora da terra, a lembranza destas xornadas do Corpus era sempre unha referencia chea de agarimo morriñento. Varias veces recibín este convite, pero as miñas ocupacións deportivas impediromo. A miña presencia este ano foi posible e ilusionado aceptei a encomenda. Eu non sei que profundo feitizo temos os ponteareáns para sentir con tanta intensidade esta terra. Será no meu caso ter percorrido tantas veces, ben certo é que subido nunha bicicleta tantos e tantos camiños, tantos e tantas pistas, tantas e tantas estradas, que un síntese parte desta terra e das súas xentes. Os sentimentos profundos nos vencellan intensamente con estes lugares, o Tea, a Picaraña, a miña parroquia de Fontenla. Os amigos da infancia, o Corpus. Lembro que, cando era rapaz, agardábamos con ilusión a chegada desta festa. Pero daquela, o meu anceio non era ver as alfombras co seu fiuncho, árnica, rosas e mirtos. Non, a miña ilusión era chegarme a contemplar o lagarto do cruceiro da Rúa de Abaixo, ollar o seu aspecto, os seus movimentos que suscitaban na miña imaginación aventuras e preguntas. Andando, os anos puiden comprobar como esta festa, obra sin igual dos pontareáns, que souberon conservar unha tradición secular e recoñecida en numerosos lugares de España e de Europa. Lembro especialmente un ano que participei na Volta a Inglaterra. Na súa última etapa chegada á cidade de Manchester, atopeime con aficionado. Faloume do seu coñecemento do Corpus, en Manchester, en Inglaterra. Fora algo fantástico aquel encontro. A tantos kilómetros, aquel home transportoume ata aquí, ata o meu pobo, hasta Pontareas. Velaí, queridos paisanos, o froito do voso traballo, que ben certo é que facedes como unha ofrenda ao Santísimo Sacramento, seguindo a fe heredada dos nosos maiores, pero acadades unha obra de arte tan impresionante, tan bela e tan admirable, que é recoñecida en todas partes. Quero aproveitar esta oportunidade, agora que xa non estou no ritmo trepidante da competición, para expresarvos a todos, aos galegos en xeral, pero de modo especial a vos, queridos paisanos de Pontareas, o meu agradecemento, porque sen vos este ciclista seguro
es ciclista, mellor dito. Seguro que non chegaría ata aquí. Non tuve moitas oportunidades para decirvos estes sentimentos que permanecen na miña alma. Como aquel día na contrarreloxo de Jerez de la Frontera, cando na última curva que restaba para cadar a Volta a España, alguén, a boa fe, que foi un pontareán, fixo que pela megafonía soase o pasodobre de Pontareas. Poucos momentos tan emocionantes como aquel, acadar aquela vitoria na Volta a España, co son do pasodobre que leva o nome do meu pobo, estes momentos non se poden explicar con verbas, hai que vivilos. É algo que non se pode esquecer na vida. Tantas veces me tedes acompañado, tantas veces teño sentido o voso ánimo, o voso empuxe, o voso alento. Non soi naquel recibimento grandioso do ano 86, recordo neste balcón que teño detrás de min, a morea de xente que había aquí diante, e que de verdade me impresionou. E digo non só nese momento, sino cando tuve que pasar polo quirófano, ou cando os éxitos agardados non chegaron, que foron en bastantes momentos, que esperábamos eu primeiro, e vos tamén esperábades un pouco máis, pero sempre estabades aí. Tantas lembrazas xorden, recordo que cando no Lago Bañolas, na última contrarreloxo da Volta a Cataluña, que gañei no 87, recordo que a Coral de Pontareas fixo un alto no camiño, iban para Alemania, creo recordar, para Múnich concretamente, e fixo un alto no camiño para estar ali comigo naquela última contrarreloxo. E seguramente as forzas que me transmitiron aquel día servíronme para gañar precisamente aquela contrarreloxo diante dun grandísimo campeón como foi Miguel Indurain. Por eso, moitísimas gracias tamén por este detalle. Teño sentido me querido por todos. Non quero esquecerme dos amigos Tista, Anxo, Dito e Kiko, que todos os anos nas Navidades veñen pola miña casa a cantarme unha composición propia, súa, todos os anos, desde o ano 86, sin fallar un solo ano. Por eso, gracias, amigos. Este Pontareas para min. Que decir cando no ano 92 nomeástesme, e digo nomeástesme, evidentemente, coa corporación, o frente, todos os pontareanos, nomeástesme fillo predilecto de Pontareas. Eu, de verdade, non creo que sea merecedor de tanto. Eu síntome un gregario dun equipo ciclista que leva o nome de Pontareas. Gregario, sabedes que son aqueles, ou somos aqueles que traballamos pos demais. Eu síntome un gregario máis, e que deste equipo encabezan, e de xusticia, como non pode ser de outro xeito, os lembrados irmáns Rodríguez, Delio, Manolo, Emilio e Pastor, pero que no que participan tamén amigos entrañables como Pepe Teixeira, Suso Carballido, Isidro Araúxo, cantos entrenamentos xuntos, cantas ilusións compartidas. Os nomes máis novos que se fai agora co traballo da Escola de Ciclismo, que traballan cos novos valores e que veñen detrás. E detrás de todo un pobo que traballa arreo, igual que na confección das alfombras, na promoción do ciclismo, entrenadores, directivos que sacrifican o seu tempo, pais e nais ilusionados co esforzo dos seus fillos, aficionados anónimos que animan e acompañan os rapaces. Eu son fruito desta labor de tantos anos. Gracias a vos, queridos amigos, por axudarme a cumprir os meus soños. Creo que nunca tuve unha oportunidade de decírvolo, e que non quería deixar pasar este día
sen expresaros a todos a miña gratitude, por eso, gracias Pontareas. Pero hoxe estamos aquí porque o Corpus, porque é Corpus, xa as rúas de Pontareas cheiran a fiuncho, a mirto, a mimosa, xa a tardiña hai un bule-bule polas prazas, as rúas, as mulleres reunidas nos portais, desfollando, elixindo material, falando, cantando, manténdose a amistade, a colaboración mutua, outros traballando, o maxín ideando un diseño, un dibuixo, unha combinación de cores e materiais. E os nenos coa ilusión posta na chegada desa noite máxica, onde ninguén dorme. Pontareas, dentro de 8 días, será unha alfombra de flores, froito do traballo anónimo de tantos e tantos veciños que sodes capaces de transformar esta vila nunha auténtica obra de arte, nunha efémera e maravillosa creación para que a procesión poida percorrer as súas rúas, ateigadas de visitantes, pero sobre todo ateigadas pola fe, pola capacidade artística, polo traballo portentoso que un ano máis os pontareáns ofrecemos ao Santísimo Sacramento. Que Él nos bendiga a todos e felices festas a todos. Gracias a todos. Perdonad por las emocións, pero foi moi forte para mí isto. Moitas gracias. Gracias, señoras e señores, por estar hoxe connosco e xa saben, 8 días para a festa grande, a festa señeira do Corpus. Que o disfruten moito. Bos días. Eu empecé e terminei. Por iso non lo pensaba nadie. Entonces, hasta ahí más tranquilo. Es verdad eso, ¿eh? Bueno. Pero oye, está guapo.